Neste último eido, no emprendemento, quixera destacar que hoxe vimos de cumprir tamén o compromiso presentado non só no programa electoral, senón no discurso de investidura, de aprobar nos 100 primeiros días o proxecto de lei do emprendemento en Galicia. Presentamos un proxecto de lei para que sexa máis fácil emprender, para que sexa máis fácil crear emprego. É un proxecto de lei que contempla a constitución da Unidade Galicia Emprende, que facilitará a avaliación dos proxectos que se presenten ante a Xunta de Galicia nun prazo de 30 días e que comprometemos, unha vez finalizada a avaliación dese proxecto, na constitución das empresas nun prazo de 48 horas. Presentamos un proxecto de lei para que sexa menos custoso ser emprendedor. Non só consolidamos os incentivos fiscais para aqueles que queran investir en Galicia na Lei de Presupostos do ano 2013, senón que tamén mobilizamos 15 millóns de euros en microcréditos e en un fondo de capital risco dedicado exclusivamente a emprendedores. Presentamos un proxecto de lei para que, en definitiva, haxa cada vez máis emprendedores en Galicia. O obxectivo numérico é incrementar ata o 60% a taxa de emprendemento nos próximos 4 anos na comunidade autónoma.